Estamos en Vilaxoán, terceira xornada do Revenidas, calor, resaca. Estamos aquí cos bacalouras que abriron esta xornada ás 6 da tarde, hora inclemente de todo, pero tiveron xente ali morrendo de calor e viñeron porque gañaron ademais o concurso que se fixo na provincia de Pontevedra de bandas emerxentes, concurso de Revenidas. E nada, por iso viñestes, non? Como foi? Houbo que pagar o sobrar o xurado, matar a alguén do outro grupo? Como gañastes o concurso ese? Bueno, non sei, dando un espectáculo lamentable unha vez que tocamos ali. A nos dixéronos, supostamente, nos queríamos participar nos Revenidas. Entón, empezamos a mandar máis información. Mira, que somos tal grupo, queremos tocar nos Revenidas, interésanos. Sí, apuntarvos a tal concurso. Apuntámonos ao concurso de tal. Bueno, xa está, ala. Si toca, si non, tendes que tocar en Pontevedra, non sei que. Bueno, fomos alá, e bueno, sí, sei que gañamos, sei que nos dixeron que foi o mellor concierto e tal, pero bueno, tocamos con outros bons grupos tamén ali, sí, tocamos con moi bons grupos alá, moi ben, aquí estamos, moi contentos. Estamos aquí con esta calor. Tiñades tocado así algún día ás 6 da tarde en algún festival? Porque algo aquí non se estila moito, sempre se empeza máis tarde. Tiñadelo feito, e senón, que tal a experiencia vital aí no escenario? Eu cos bacalouras nunca. Unha vez toquei a batería en un festival de Murcia ás 5 da tarde e sin carpa. Hai que decir, un aplauso por Revenidas, nós tiñamos o escenario cubierto, non morríamos de insolación nin nada. Pero ainda así a experiencia mata. E como público xa non quero ni imaginar que eles non había sombra para todos. Matador, hai que empezar máis tarde. Por iso estaban arrimadiños todos adiante, non? Claro. Resuntados na sombra. Home, que se non dache unha lipotimia, bailas o pogo no sol, igual xa non llo contas a teus fillos. Pero mira, pode ser positivo, porque sabes que nos festivais a veces a xente ten como medo ir para diante. Vir, a chegarvos, os estaban todos en primerísima fila, non é? Aí, sí, notábase a parte na sombra solo, todos aí pegados ao escenario, Dios mío, sombra, por favor. Estivo moi ben, o público botoulle uns bons bailes, arrancáronse, pedíronnos ao final temas fora de repertorio, todo un público estupendo. Moi ben, falla pelota, pero é verdade o que dixo, é verdade. Baby, namoraches de na feira, na de Redondela. Baby, namoraches de na feira. Contigo pero teche que entreperna. Se che va a saber que así has a ser. Sigo podendo cas cariñas da miña antigua muller. Esas palmas, Vilaxoán. Así como Donald Trump, como Yankees. Bueno, xa para acabar, que dades cun temiña deles aquí en directo, viñestes tamén presentar un pouco o Capacho Rock, no? Que o disco que este ano. Que tal? Como é o disco novo? Que ten? Porque non o escoitei, teño que recoñecer que ainda non o escoitei. A ver, tes que contarnos. Disco novo non é. Non é disco novo. Non, somos uns putos vagos, non facemos disco novo. É unha especie de adianto de que vai sair para ano, se sae algo. Entón son dúas versións. O Capacho Rock é un tema que se chama Así falou Donald Trump, que facemos un tema sobre Donald Trump porque é un tipo bastante potente. A mí me cae moi ben. Leva un pa casa. É un EP, non é un disco, son 4 cancións que colgamos para que descargue a xente. Fixéramos o videoclip do Capacho Rock e xa que facíamos o videoclip dixemos vamos a sacar o Capacho Rock máis outras 3 cancións nun EPsiño. E bueno, gravámoslo como puidemos, caseiramente, como sempre. E aí está, o videoclip quedou chulo. Si, o videoclip que sí que mira, sí que está guapo. Po ano entón aí vai haber algo máis ou non, si? Po ano en teoría facemos 10 anos, non? Po ano facemos 10 anos, entón vamos a ver se sacamos un disco en condicións ou se facemos algún tipo de festividade, para o cal vos avisaremos. Es que en realidad las cosas de Palacio van despacio, entonces nunca se puede llegar a saber. Moi ben, pois mentes esperamos por eses fastos do 10º aniversario de Bacalouras, quedades cun temiña aquí ao vivo deles en Revenidas.
Hay que ir morrendo, hai que formar. Si Dios quere ata mañá. Que saibades que tedes todos ollos de lorcha. Os que levades gafas de sol, que saibades que polos putos ollos de lorcha. Drogaditos. Que trona, que chove, deixa ilo chover. Mérito é ter muller que sexa bonita, saiba querer. O mérito é ter muller que sexa bonita, saiba querer. Sinto rusir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este temporal. Sinto rusir o vendaval, quen poidera fuxir de aquí con este tempo. 1, 2, 3, 3. Somos che de Vila e Xoán, a terra de revenidas, onde se canta moi ben, e se bañan as mantidas, e se bañan as mantidas, na terra de revenidas. Ai, luz divina, ai, divina luz, os gaivotiñas voaban enriba do convento,
pero que por feiticeira e pola lei te meten. Non te quero por bonita, que iso todos soben, pero que por feiticeira e pola lei que meten. Bueno, seguimos aquí, terceiro día de Revenidas, estamos con un grupo de rap novo, defínense como grupo de rap combativo da Galiza, non? De onde ven ese nome de EZR? Bueno, Juan e máis eu, bueno, nos tres coñecímonos, Pablo tamén, coñecímonos na Coruña, estudando e tal na universidade, nosos tres somos estudantes de comunicación audiovisual e tal. E Juan e máis eu, a partir do segundo ano, comezamos a vivir xuntos. Entón, co tema das brincadeiras que se lle fai a xente de primeiro e todo ese asunto, pois quedou, como somos así moi folclóricos e tal, pois decidimos chamarlle ao noso piso el Zulo Rojo. Entón, quedoulle el Zulo Rojo, derivou del Zulo Rojo a ZR e dicimos que de quedar con ese nome, un pouco patético, pero que hai, entón xa quedamos con ele. E o proxecto entón tamén surdiu aí na Coruña, cando estudiabades. Sí, bueno, aínda estamos rematando a carreira, non dimos, o sea, estamos niso. Sí, a verdade, o curioso, quer dicir, a esencia deste grupo, creo que a combatividade, non, máis que outra cousa, é que xorde a partir dunha cuestión combativa, non, dunha noite que xa na nosa facultade na Universidade da Coruña, bueno, contra a fusión de facultades, etc. E nos pareceu que era unha idea fantástica facer unha especie de rap, facendo un símil entre Venezuela e a nosa facultade, non sei que. Entón, de aí por esa chaqueta. Por esa chaqueta e porque o comandante Hugo Rafael Chávez Frías é eterno. Ben, tedes unha maqueta xa, tedes agora un novo single, vai ser un adianto, digamos, dun novo disco que estades traballando ou algo? Bueno, estamos agora traballando máis cousiñas, obviamente non imos parar, seguimos, como dixo o compañeiro Juan, pois coa comunidade por bandeira, isto sí que se pode considerar un adianto de moitas máis cousas que van vir, pero sempre con esa premisa que non deixar de dar mensaxe e non deixar de loitar tamén na cultura como é o rap. Ese tema, a Herdanza do Vento, graváchedelo na Cidade da Cultura de Compostela. Por algo en concreto? Para ver se así alguén lle daba uso. Sí, temos unha anécdota graciosa da Cidade da Cultura, que, bueno, gravamos con Neboal Films, xente bastante agradable. Tiñan un dron e decidimos empregar un dron e tal, e resulta que comezamos a voar e tal, e queríamos facer uns planos nos camiñando pola Cidade da Cultura e tal. Resulta que cando comezamos a camiñar aparece a señora de seguridade e nos di, con toda razón de Dios tamén, que abandonemos aí la lucha armada, que deixemos de camiñar e tal, que baixemos o dron, que perigoso. No videoclip se mira con pausa. Hai un momento no que se nos ve, o único plano que se nos ve de arriba camiñando nunha esquiniña, aparece a señora vindo outra nosa bronca, así. Como grupo facemos unha aposta polo rap por galego, non? E así manifestamos nas nosas letras. Despois sí que crecimos con grupos como Rebelión de Inframundo, que xa leva moita trayectoria, Dios que te quero, por suposto, tamén, e despois, bueno, xente que fai algo máis underground dentro do underground xa, e que tiramos un pouco aí as nosas influencias dentro do rap en galego. Pero de todas formas, consideramos que é un espazo que dentro da normalización que precisa o galego ten que medrar, niso seguimos traballando e seguiremos traballando. Bueno, xa para rematar, para a xente que non ten oportunidade de estar hoxe aquí, tedes así algún concerto a curto plazo pechado ou algo? Pois, por agora, temos confirmado o Castañazo en Chantada en outubro. Non sei, pois, se alguén tamén nos quere chamar para tocar en algún sitio, estaremos tamén moi encantada. Temos algún concerto aí por Sevilla tamén, e algunha cousa así en mente, ainda non está pechado, pero a ver que pasa con esto, pero supoño que tocaremos en máis sitios. Bueno, pois nada, ahora quedades con un temiña deles para que, se non os coñecedes, pois sepades o que fan. ¡Pua, pua, pua! ¡Boa tarde, Revenidas! Yo, ZR! Combativo! Yo, ¿cómo estamos allá abaixo, xente? ¡Toma a man arriba, por favor! Yo! Vivo na terra que está culta tras os montes, onde o ceo sempre gris, o sol sempre se esconde, mariñeiros en la brega, somos raza tan forte. Non vivo en California, eu vivo aquí no norte, reggae fa de combate na nosa romaría, carretas e de votos para gañar en alcaldía. Son poetas como Kurt,
Fondalo Rosalía, Area Chapapoute, en Carnota e en Muxía. Como Ruñado Casín, miña terra galega, Area Minifundio, maldita Mancio Ortega. Fai un sol de carallo, de sentido como a reixa. Non é un aturuxo, é un catorras das festas. Son zanforas de luar, tamén José Tojeiro, soplando desa droga que lle deu sito a miña cosera así. Caindo nas fotos con Nardo, eu usarei coa jadaña, se me moven os meus barcos, Leo. Eu vivo no terrado Monzón. De contos de meigas nun galpón. Olé, a Rebecajo, la joder. Xa está aquí o trevo. Está a chover, ou é que me xa por nós. Isto vai por ti, terra máxica labrega, esquecida, desprezada, vanguarda da resistencia. Isto vai por vos que saídes defender e soñades cun mañá, non se da noite de pedra. Prisa de dignidade ou pisar o campo da rata, cartas en destino nunha cela solitaria. No bravuno Sabaré, nunha xeración marcada para que o fillo de Son Goku se chamaba Son Goanda. O vento na cara, sempre pisando charcos, conciencia de clase nos muros de Monte Alto. Natel un Porto Bravo, esmedrando seu carón, Ponceman e berrando, que eu nunca serei yo, hey. Daniel Amador, ese flow de loita a morte, empurran os desexos que venceron o garrote. A guerrilla de choques que viven no tempo, un recordo eterno en cada mar, en cada monte. Eu vivo na terra do Monzón. De contos de meigas nun galpón. Como é? Xa está aquí o trevo. Está a chover, ou é que me xa por nós. Deitado frente ao mar, escribo estas verbas, escoitando no vento, abordar nosas antergas. Ecos de mil singraduras, aires de mil batallas, combatindo a dictadura nas vilas e nas montañas. Son gallos e Seoaña, loita na posguerra, folgas do 72, dende Vigo a Ferrolterra. Son as nais, loitando contra a droga, o pobo salvando a pobo, cada dignidade afoga. Cada día un misterio na terra das meigas, defendendo o traballo no campo nas conserveiras. Non hai tregua, na que nos asoballa, temos armas segredas, licor, café queimadas. Entre tanto alcohol fomos picando sos, estaba seca trotolos, e a Santa acompaña, nos esto de gloria. Resistizou a fraga mentres berraba Vitoria. Eu vivo na terra do Monzón. De contos de meigas nun galpón. Como é Vilaxúa? Xa está aquí o trevo. Así me gusta. Está a chover, ou é que me xa por nós. Eu vivo na terra do Monzón. Eu vivo na terra do Monzón. De contos de meigas nun galpón. Como é? Xa está aquí o trevo. Xa está aquí o trevo. Está a chover, ou é que me xa por nós. Silencio, por favor. Y me siento profundamente gallego, que es mi forma de ser español. Pero no le consiento a este señor que acaba de hablar que me dé lecciones de nada. Un aplauso para nuestro presidente, don Manuel, por favor. Como un irmão che falo, aunque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como un irmão che falo, como unha irmá che falo. Nenos, que distinguimos como un irmão e como unha irmá. Hai que aprender a escoitar, Bueno, pois aquí seguimos no Revenidas, camiño de remate. Como vedes, estes homes non poden estar quietos ningún minuto. Presentáchedes algún himno hoxe? Se presentamos, perdón? A ver, estes dixeronme en Salceda de Caselas que a todo sitio onde vades presentades algún himno. Pois o de hoxe? Home, hoxe basicamente cantamos unha canción que xa foi himno na Coruña. Non queremos na rúa heróis da dictadura. Cantamos tamén. 1, 2, 3. Non queremos na rúa heróis da dictadura, que me dé a fartura do orgullo popular. Non queremos na rúa héroes da dictadura, que me dé a fartura do orgullo popular. Bueno, e agora, que opinades do Revenidas? A tocache dese domingo, algunhas xentes caqueouse xa, que tal a experiencia no escenario? Pois a Revenidas é o centro do mar, o centro da música e o centro do universo. Quero dicir, decían os tópicos, non se podían facer festivais os domingos. Non se poden facer festivais pola tarde, que non vai ninguén. Hai este pardiñas tamén, os domingos.
Non se poden facer festivais cobrando os domingos pola tarde. Fixeron todo ao revés, fixase todo ao revés e chegou a maravilla. Somos un pobo de artistas, o noso nivel intelectual, musical, cultural, está rebuñando o ceo e aquí se demostra. É o mellor festival que hai na Galiza. Repetimos, que quede suficientemente claro, é o mellor festival que hai na Galiza. Se alguén opina ao contrario, pode vir aquí e falar con nós neste momento. Momento orellas. Son todo orellas. Bueno, eu teño que defender a Pardiñas en este momento, pero está no top 10, está no top 10. Pero como se pode elexir entre Pardiñas e Revenidas? Solo por polemizar. A ver, todos os festivais, porque en Galicia todos os festivais teñen moito que ver, moito que escoitar. Hai algún que é unha merda, hai algún que é unha merda. Hai que ir a Revenidas, hai que ir a Pardiñas, hai que ir a Armadiña, a Vilariño, ao Castañazo, hai que ir ali a outra banda, a Ribeira. Esas festas que están construídas polo poder da xente, das rapazas e os rapaces que veñen de abaixo, que antes de chegar arriba do palco, a primeira hora xa hai xogos populares, sardiñada, concurso de futbolín, concurso de cantos de taberna, que non hai acouco, que todo o mundo é protagonista e finalmente estopa na festa. Iso é o modelo galego de festival que temos que reivindicar. Iso dá solás a xente de aquí, pero sobre todo deixa absolutamente obnubilado a xente de fora que nunca tal viu. Temos que poñer ese orgullo de Festival Galego. As cousas hai que facelas desde abaixo, como ben decía o compañeiro Xurxo, e en eso estamos. E hai festivais que están comenzando agora, pero esperamos que dentro de 30 anos sexan como Revenidas ou moito máis. Vamos, como a vos, que levades 30 anos tamén. E como levamos 30 anos, vimos esa foi a gran revolución do Bravú, diante deses festivais que era teño tantos millóns, tantos cartos, tanto pajo, tanto tal, non, facer a festa dende abaixo, dende a xente. E que pasa? Que naqueles tempos estábamos todos e todas na trincheira, e tocábamos en riba dos pendellos, etc. Agora tamén seguimos tocando en riba dos pendellos. Pero estes festivais que ten todo o arroallo do poder popular, do poder da xente, agora teñen os mellores medios técnicos, os mellores escenarios, as mellores iluminacións, pero teñen o bravío da xente, e iso é a revolución absoluta. Vou aproveitar que teño aquí os membros da Magnifique Band. Sen medo! Que levan menos tempo aquí cos Tres Trebóns. Bueno, pues levades, pero... Que tal vos tratan? Que tal con esta xente? Oficialmente ou extraoficialmente? Aquí non se censura nada, así que non se censura nada, pois o tipo que hai que ten pouco pelo, hai que ter o diño con el. Sempre nos trata, sabes, tenos aí pechados nun cubículo para os ensaios, ábrenos a porta. Iades metervos a gravar os primeiros temas na historia dos Tres Trebóns. Xa comezachedes ou estades preguiceiros? No, están grabados, pero... Están grabados? Xa me lo dixera, non? Que estaba grabado. No, isto primicia mundial, primicia mundial. Bueno, que vos sabíades, pero bueno, grabei non sei un solo. Pero están no forno, están aí, temos problemas técnicos, non? Han salir dentro de pouco. Entón este ano xa os vamos poder escoitar. Bueno, non apures tanto. Pouco a pouco. Si xa están. Sí, non? Este ritmo, bueno, sí, este ano estará. Vamos batindo récords. Os papaqueixos sempre decíamos, os Poguis tardaron 7 anos en sacar un disco, nos tardáramos 8. E os Tres Trebóns 10. O sea que todo chega, fais esperar, pero aquí estamos máis. Non queremos na rúa héroes da ditadura que me dé a fartura de orgullo popular. Non queremos na rúa héroes da ditadura que me dé a fartura de orgullo popular. Quero reivindicar que a illa de Tambo deixe de ser dos militares e sexa de todas as cidadás e todos os cidadás e todas as persoas deste país e do planeta Terra. Entón anunciamos un LP dobre con un brato no medio dedicado a Tambo. Eso pode sair dentro de 3 ou 4 décadas, pero sairá. Vai. Non a sabes, pero cantadela comigo. 1, 2, 3. Illa de Tambo, flor de combarro, sempre me bicas, nunca te abrazo. Veñan todos, 1, 2, 3. Illa de Tambo, flor de combarro, sempre me bicas, nunca te abrazo. Melancólica.
papaqueixo. Porto de Vigo, vou para Porto de Vigo, teño océano todo atrás, eu vou para Porto de Vigo, a donde toda na máquina, sei que se perde a bitácora, escondense onde vas, eu vou para Porto de Vigo. Verbe, verbe, verbe. Fundir o Quiñones, ambexíos na ribeira, de onde bouzas andateis, terra por vinta da terra. Vai por tungo rotolada, onde larga do nerver, o tempo e a mare non agarran por ninguén. Verbe, verbe, verbe. Capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe, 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 capetón, capetón, Antwerpe. Verbe, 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 verbe. Impresionante, madre amor. Ben, estamos aquí, seguimos no último día de Revenidas, notase na voz. Estamos cos de Lombaos, que veñen de dar o seu concerto aquí no escenario. Pois de Lombaos viñeron porque foron un dos gañadores do concurso que houve na provincia da Coruña en maio na Sala Malatesta, concurso de músicas emerxentes, grupos emerxentes. E de Lombaos, ahora só non me acordo ben que gañastes, o premio do público ou o premio do xurado? Gañamos o premio do público, despois tivemos na votación do xurado un empate técnico, entón con EZR, que tamén tocaron xusto, bueno, antes que a nós non, dous concertos antes que a nós, hoxe. E nada, ao final viñamos os dous aquí para Revenidas, moi ben, a verdade. Tanto aquel día como hoxe, bueno, xa podemos falar todos, pero moi ben, a verdade. Hoxe estivo ben, non? A verdade que si, iso que había medo en xeral domingo, ver como funcionaba, a xente que funcionou, Si, podía haber algo menos de xente, pero, bueno, tampouco viñamos a contar o número de xente que viñera, cantas máis mellor, claro, que a nós gustanos que a nosa música escoite xente, e iso así, lle gusta mellor. Pero, bueno, unha pasada, bueno, mirabas para baixo no escenario e bueno, a xente polo menos a que estaba ali diante toda entregada. Pasou no ben. Si, eso tamén nótalo e entregas máis, creo eu, vamos. Pois si, de Lombaos, como estivo nun concurso este de grupos emerxentes, aínda que hai xente con experiencia noutras bandas, non como aquí o Fonsi, pero realmente o primeiro traballo que tedes este ou non, este onde vai a luz, non? Que saiu en suño un EP con 7 temas, non? É o primeiro que facemos. Si, é o primeiro que facemos. Estamos aí pendentes de empezar a sacar un primeiro LP. A ver, isto está funcionando guai e, bueno, hai que tirar para diante. Mola, pasámoslo ben e follamos a mazo. Inténtase polo menos, non? A xente vai vos mirar agora un temiña que gravamos e tal, non? Pero para que non vos coñeza, que o que facedes? Que fai de Lombaos? Que tipo de estilo? Porque un pouco tocamos varios estilos, varios paus, non? Si, é un pouco, tentamos ter un poquinho de funk, rock, medio rapeado, así, moitos temas e tal, e con moito ritmillo aí para que a xente salte e tal. Música animada, como digo eu, música para que a xente participe e tal. ¿Qué pasa? Pasa de mí, pasa de mí. No me coñeces, pasa de mí, pasa de mí, pasa de mí. No me coñeces, pasa de mí.
batería Marcos é moi serio, é moi... É serio, Marcos. Bueno, Exigente. Se queda con vos, a entrar por os aquí do grupo. Si, non quedei convencido de todo, pero bueno. Pero bueno, o resto da banda ben. Pois non, pois, a ver, ahora en serio, o concerto estivo guapo, Sí, a ver, pasámoslo ben. Non te atrevas a decir que non? É que non somos un grupo, somos unha banda. Bueno, as bandas de música son bandas tamén, e logo tocan. E bueno, para quen vos queira mirar por aquí nos seguintes 2 semanas, así, setembro, tedes algunha data pechada, non? Si, temos en setembro no Embora, non? En Santiago, que máis? Que máis hai por aí, Marcos? Temos algúns bares máis por ali pola zona de Compostela, por Pontevea. Bueno, estamos intentando cerrar algún máis por aí, así, bares, festis, a ver se cae algún. Se non po ano... Po ano a tope. Po ano estaremos en todos. Para que a xente se entere, onde poden ver? Tedes Facebook, imagino, tedes web, non? Onde sabe todas as cosas. O Facebook de Derombaus, e tamén temos un Bandcamp no que poden escutar o disco inteiro gratis e tal, e descargalo. E bueno, eso, que disfruten da música como disfrutamos nós. A mitad, con que disfruten a mitad do que disfrutamos nós, se chega. Pois xa sabedes, buscade no Bandcamp o tema, o novo disco de Lombaus, No Vai a Luz, buscade en internet pois as súas seguintes datas e desfrutade agora deste tema que vos queda aquí ao vivo en Revenidas. Pelotas, mucho peinar el amber. Yeah, yeah, yeah. Que cacho pelotas, mucho peinar el amber. Yeah, yeah, yeah. Bienvenidos paranoias, adelante, surcaremos el sonido en un viaje alucinante. Más potencia pide pista que desvego. Bienvenidos a la fiesta locas como esta. ¡Que cacho pelotes! Mucho peinar el amber. Yeah, yeah, yeah. ¡Que cacho pelotes! Mucho peinar el amber. Yeah, yeah, yeah. Al este Filadelfia crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Jugaba al básquet sin casarme demasiado porque por las noches me sacaban graduado. Un día jugando al básquet con amigos, unos tipos del barrio me metieron en un lío. Mi madre me decía una y otra vez: carajo, me fui yo, que cacho pelote, que cacho pelote. Carolina, tengo un lagarto pintado. Cuando Carolina baila o lagarto da yo rabo. ¿Bailaches, Carolina? Dime con qué bailaches. Con teu amor, Carolina. No vuelvas a bailar porque te levantas allá. Es muy mala de baixar. De baixar. De baixar. Carolina, toma os cartos e corre. Dámelo. Carolina, ¿estás bebeda? Sacude. ¡Corre! ¡Que cacho pelotas! Mucho pinar a ver. ¡Yeah, yeah, yeah! ¡Que cacho pelotas! Mucho pinar a ver. ¡Yeah, yeah, yeah! ¡Que cacho pelotas! ¡Que cacho pelotas!